Ola, moi boas tardes, novamente aquí en Celtas Sen Filtros, este vídeo podcast, ¿no?, onde traemos a xente diversa, é sempre super interesante. Hoxe, antes de empezar con nada, quería facer unha lembranza de Paco García, Francisco García, que foi durante 18 anos alcalde de Allariz. Allariz, que é unha referencia tamén desde o punto de vista urbanístico, arquitectónico e de todos os tipos, que foi unha referencia de vila pequena prácticamente destruída, que se recuperou e se convertiu en unha vila copiada, non? E a enorgullecerse, educado, correcto, dialogante, polo tanto, que vai na lembranza, o seu traballo, non? E a súa autonomía. Entonces, dito isto como pequeno homenaxe hoxe, ao comenzo desta conversa, desta charla, Fundación CIEC, este maravilloso edificio que estades vendo na cámara aquí detrás, obra do arquitecto González Villar, e que, pensei, xa que estamos aquí, sacamos un pouco o peito tamén, nos chuleamos deste edificio, que de alguma maneira de todos os betanceiros e todos os que o queiran visitar, e animamos a visitarlo pola obra tan importante que contén, tendo en conta que tamén foi Cidadán Arquitecto no cartel, e eu quería comenzar por aí. Que queres decir con isto de Cidadán Arquitecto? Boas tardes, por certo. Boas tardes. Bueno, é que ten moito que ver coa arquitectura, coa construcción social dunha comunidade como Allariz. Non sabemos o que hai máis alá da morte, pero se fora posible, espere aí. Ben, Cidadán Arquitecto é unha categoría que non está recoñecida funcionalmente en ningún sitio, é dicir, non se espiritualización social, é un enfoque que manifiesta un enfoque de exercer a profesión, digamos que en lugar de estar centrado na producción técnica e na producción financiera do espacio, está centrado nos efectos que o espacio produce nas persoas. O cidadán arquitecto pensa máis alá nos edificios no que os edificios fan polas persoas. Basicamente é isto. Tampouco nada distinto do que pode facer un filólogo cidadán, un taxista cidadán ou unha pescadora, se me permitides, compañeiros de mesa, que hoxe aquí non estamos todos, nin todas, que faltan 26 persoas, concretamente as 26 persoas que foron asesinadas esta mañá polo exército de Israel, bombardeando un dos campos de refugiados e que se suman as dúcias de miles que anteriormente foron asesinadas. E os arquitectos e as arquitectas son a diestra e se nos demanda que construyamos o espacio, que construyamos os espacios da convivencia, a cidade, os espacios onde se forman os nosos fillos e fillas, os espacios onde se expoñen ou se construye arte. Sin embargo, co urbicidio, que xa, e eu, xunto con outras persoas que estudiamos, como detrás do traballo, entre aspas, que se está a facer por parte do exército israelí en Gaza, hai unha estrategia arquitectónica organizada para destruir premeditada e organizadamente o hábitat humano e os espacios que destruyen as infraestructuras que lle dan auga, alimento, convivio, calor. Por suposto. É dicir, os espacios de reproducción da vida, como os hospitales, os espacios de construcción social, como os mercados, como as plazas públicas, se destruyen os espacios de producción alimentar, se aran os terrenos e se rocían con productos químicos para facer imposible a alimentación, se secan con formigón os pozos de auga. É dicir, a arquitectura é un estilo. Ao final, a arquitectura tamén, entonces é, de alguna maneira, igual que é destructiva, é tamén unha arma tamén de construcción, quero dicir, unha arma de compromiso, non? Moi boa reflexión. É dicir, isto son malas noticias, non? Que a arquitectura é unha disciplina que existe por encima dos colectivos profesionales. É dicir, a arquitectura existe e é propiedade tal Hernán Cortés,
Evidentemente, a arquitectura pode ser utilizada como instrumento de construcción. Claro, e aí conectamos co que sucedeu en Davos o outro día, onde un grupo de señoros multimillonarios presentaron o plan para SIC reconstruir Gaza, non? É dicir, a arquitectura pode reconstruir Gaza? Sí, claro, inmediatamente lugares, pero o que se destruiu en Gaza realmente non foron os edificios. O que se destruiu en Gaza foi o dereito a un pobo a existir no sitio onde libremente elixiu vivir. E eso non se repara solo con ladrillos e con formigón, que é... Pero pues habría que ver o destino de esos ladrillos. Claro, evidentemente aquí non se está producindo unha reconstrucción física do edificio, estáse construindo unha sociedade nova. Sí, es muy... Nada que ver, isto convén señalado, nada se compara co que se está sucedendo en Gaza. Os barrios e as rúas das cidades españolas e galegas están sufrindo, están gentrificando, turistificando, terciarizando, están provocando o abandono da edificación. Aquí vémoslo, Betanzos, cuanta edificación hai abandonada que non está abandonada, está expectante. Se expulsa, se vacía e alguén sabe como vai a ser enchido eso. É dicir, a arquitectura ten diversos niveles do uso e do disfrute. Entón, se me permites, facer un matiz, non son ni para os de dentro nin para os de fora, son para o capital. Isto é o que sostén os Harvey, con Cidades Rebeldes. Alguén descubriu que o espacio arquitectónico, o espacio urbano, o espacio construído, pode ser convertido en mercancía, en commodity, que sería en inglés, non? De feito, nos lugares onde a presión urbanística reputacional, que está en un punto do territorio. A nadie lle interesa que un jeque vaya ali, ou outro jeque, ou un millonario de non sei onde. O que lle interesa é transaccionar aquilo como que transacciona con ouro ou con outra commodity, non? A miña extrañeza diante da lentitude coa que se están abordando a todos os niveis, nacionais, subnacionais, estatales, continentales, a resolución de isto. É dicir, que unha parte moi importante da población non pode acceder a un dereito fundamental que é chave de moitos outros dereitos, como é a vivenda, pois é un fracaso do Estado do Benestar, é un fracaso da democracia. Se non eres capaz de darlle todos os dereitos a todas as persoas, algo está fallando moi mal. Xa non falamos, por suposto, de outras xentes que ainda tendo vivenda, teñen negado certos dereitos relacionados con ela. Por exemplo, que non poden pagar a calefacción. A pobreza, o que chamada pobreza enerxética, non? É dicir, xente que ten que escoller se lle compra unhas gafas a un fillo ou encende a calefacción a semente. Que son profesionais de arquitectura, por que dices? Toda a beleza que construímos, efectivamente, construímos beleza, construímos produtos únicos, construímos fermosura, pero a arquitectura é algo máis, non? É dicir, non é só dinheiro que se move, non é só estética, o que é fundamentalmente un obxecto útil, non? E fixeche traballo sobre o tema da habitación, do hábitat que no rural, non? Tamén, algo limpio que fixeras eso, non? Sí. O tema da vivenda no medio rural. Un pouco conectado con eso, por exemplo, en que podería afectar, por falar de algo próximo, ¿no? Todo o lío de Altre, ¿no? Aí no corazón de Galicia, casi no centro xeográfico de Galicia, desde o punto de vista de, como diste, de cidadán arquitecto. Bueno, a ver, xa sei que hai moitas vertientes aí e moitas consecuencias de instalación. No meu caso, a miña posición respecto de Altri está absolutamente clara e se resume en dúas palabras, altrinón. A parte de aí, acompañei todas as veces que se me pediu desde a Ulloa a dar as pertinentes explicacións de por que altrinón. Vou ir un pouquinho máis alá. Hai un concepto xeográfico, humanístico que se chama terra de sacrificio.
cada superficie hai aquele espacio donde a sociedade deposita ou extrae aquelas cousas que son necesarias para o conxunto da población. É dicir, ese trasteiro, ese patio de atrás, ese backyard que dicen en inglés, ¿no? Pensamos en Galicia. Bueno, sabemos de lugares onde hai museos, universidades, hospitales caralludos, xardíns fermosos, galerías de arte, grandes centros comerciales, moitas salas de cine, e iso está moi ben, playas fabulosas, lugares onde se fan desfiles de moda, non sei, todo eso. Pero tamén hai, para que o territorio funcione, tamén ten que haber depuradoras de aguas fecales, cárceles, aeroportos, nudos de comunicacións, canteiras, minas, depósitos de lixo inmediato e de lixo perdido nunha fosa atlántica, centrales nucleares, toda unha serie de cousas que normalmente, cando estamos na cidade, entendemos que todo eso non existe, que todo eso está automatizado. Se o situamos en Galicia, en un mapa, nos vamos a dar conta que hai un área enorme, grande, fora do Baixo Atlántico, donde está, que se Sogama, que se as cárceles, que se as canteiras, que se as centrales de producción hidroeléctrica, non? Que son todos esos encoros, os 4.000 e pico de moinhos aerogeneradores que están por aí. Todo eso se sitúa en terrenos dos que se extrae auga, se extrae riqueza, se extrae madeira, se extraen alimentos, e un sistema extractivista, como é o sistema que levamos implantando desde hai 70 anos no Estado español, devolve pouco do que extrae a esos territorios, porque, dito agora moi esquematicamente, porque interesa básicamente que esos terrenos estén disponibles para facilitar a extracción. O produto que máis lle interesa ao sistema extraer é mão de obra. É dicir, hoxe, alguén que nazca en Trives ou no Incio sabe que se vai ter que ir de ali a medrar lamentablemente. Por que? Porque o sistema económico extractivista no que vivimos está así diseñado para extraer de ali todo o que se necesita. Altri é parte desta estrategia. É dicir, Altri se coloca en un ámbito xeográfico con pouca población, desconsideran as persoas que deciden colocar aquilo ali, desconsideran a existencia daquelas persoas, desconsideran as actividades que están facendo ali aquelas persoas, desconsideran as relacións daquelas persoas entre sí e co seu territorio, que levan construindo toda a súa vida, e as posibilidades que ten de desenvolvemento de aquel territorio, e non consideran como un novo proxecto como este vai alterar todo aquilo. Ali as nosas estimadas xentes da Ulloa construíron un territorio sin transformarlo irreversiblemente. A xente está extraendo mel, leite, recursos turísticos, que vive ali. E todo isto é absolutamente incompatible con Altri, porque Altri vacía, bébese auga que se teñen que beber outros usos, porque Altri implica a sustitución da capa de vegetación actual por outra que non ten nada que ver coa capa existente. En fin, un desastre que eu creo que temos que evitar, e, por suposto, que temos que enviarlle unha lección a todas as persoas que tomaron a decisión de instalar ali Altri, que sabemos onde están, e decirles, señores e señoras do Consello de Administración de Altri e do Consello da Xunta de Galicia, o territorio non se goberna de arriba para baixo, non se toman decisións nun despacho e se dice lo que os hace falta é non sei que, e os va a venir moi ben. Hai que escoitar a xente, hai que escoitar a xente.
por non darche respiro xa. Sí, bueno, igual viñemos a falar de arquitectura, acabei falando de arte, pero é que E xa se di que todo ten relación. por supostísimo, é dicir, é a construcción do territorio. A arquitectura é un dispositivo que ten múltiples escalas. Na cadeira donde nos sentamos e no territorio no que transitamos. Yo creo que la geografía también impone una arquitectura. No es lo mismo construir una casa en Galicia que en Castilla que en Sevilla. Sí. Claro, esa industria da igual donde la pongas que va a hacer el mismo efecto. A arquitectura popular, moitas veces son mellores por necesidade e por economía, non? Construíase de acorde ao medio que habitaban, non? Se usa el material que tienen en el entorno. E é máis coherente que moitas cousas que se están facendo hoxe, non? Sí, claro, hai un momento que se rompe ese tipo de prácticas, ¿no? de construir co que tens a man, e enseguida, claro, eres capaz de construir con material que foi producido no Ohio, que te chega ali, que sigue estando a mal, porque ao final están no proveedor cercano, ¿no? Entonces, o fallo non está na persoa que encontra ese material a pé de obra, sino en quen non filtra que cousas poden chegar non a disponibilizarse en determinados sitios, non? É dicir, non se pode levar unha pedra do Porriño a Pequín. Bueno, xa sei que aos canteiros de Porriño se veñen moi ben e me alegro moito, pero digo que a carga de carbono, a carga estética, a carga intelectual que hai detrás dunha operación como esa de levarse unha pedra de Carraga, vamos a personalizar Carraga, a Pequín, é moi grande. Algo nos está dicindo pois que se seguimos así, pois que merecemos a extinción, non sei. O que veñan, como mínimo que veñan os extraterrestres e as extraterrestres a poñernos en orden. E quen vai poñer orden? Porque, vamos a ver, se o sistema por todo o que estás describindo e o que estás falando, o que é prácticamente destructivo, que nos pode levar mesmo á extinción, quen salva o mundo? Desde o punto de vista tamén, sabes, de todo isto que estás dicindo, porque ao final hai cousas que son sin sentido, decías a carga de carbono, o tema da contaminación, o tema de unha serie de cousas, como mellor son sobre todo do que chaman globalización, no peor sentido, mismo incluso no que é o asunto da alimentación. Entón, quen nos vai a salvar? Bueno, nos temos que salvar nós mesmos, pero primeiro que temos que facer é salvarnos de nós mesmos, non? Básicamente creo que desconfío de grandes salvadores. Estamos oindo a Rute, estamos oindo a Trump ou tantos outros por aí, e lanzar os seus criterios que están moi desconectados da realidade planetaria e da realidade das persoas. Vai sendo tempo de que a sociedade civil se organice ben e construya outro tipo de relato, non? En particular, é posible. Sí, é posible. Aí todas e todos temos que facer un traballo moi grande, non? Vos que estáis formando a xente, este chat, ou como se chama, chatbot, ou como se chama isto, pois é formativo, hai outros espacios por conquistar, non? Os medios de difusión públicos están pois aí alineados en outro sitio. Cada día, cada un de nós ten que saber ubicarse como cidadán en unha constelación que busque o ben común. Para min, e volvendo atrás a Ulloa, creo que a xente de Ulloa fixo algo maravilloso, como fixeron no seu momento as persoas de Nunca Máis ou as persoas das Encroas. O de Ulloa foi algo maravilloso, conectarse, reivindicar os afectos e os cuidados frente ao extractivismo, non? É dicir, non nos preocupan 50 postos de traballo máis, o que queremos é vivir ben, a calidade de vida, non? En este orden de cousas hai que reivindicar que a arquitectura, a profesión de arquitectura neste caso,
camiño que vamos a referir, se aterrice, se aproxime ás demandas cidadãs. Vale? Lidere, acompañe, actúe como facilitadora, ¿no? Es decir, para min resulta incomprensible que neste momento en que unha gran parte de Galicia está vaciada, convertida en terra de sacrificio, unha gran parte da población non ten acceso á vivenda, que outra parte da población vive en unhas condicións de habitabilidade precaria, non este isto máis presente na xenda cidadán a diaria. E, en cambio, estén presentes outros ámbitos da arquitectura que, ao fin e ao cabo, pois son pasaxeiros. Non sei se me explico. Non, é dicir, unha arquitectura fermosa hoxe que entra parte do que os arquitectos temos que ofrecer á sociedade, fermosura, beleza e tal, tamén temos que ofrecer outro. O que hoxe é unha arquitectura fermosa, mañán pode ser sustituída por outra arquitectura fermosa. En cambio, a calidade de vida das persoas ten que ser mellor. Bueno, vamos a facer unha pequena pausa, porque tenemos un compromiso. Sí. Anterior Vale, pois sí que estou aquí. Non nos votamos aí, un pouco máis tarde. Como sabedes, a última vez veo aquí Carmen Blanco Sanjurjo, que é a autora deste libro, de Gorrións e Falcóns, que é un bestseller auténtico, é unha quinta edición xa. E quedamos aquí que donaba este libro, que vai aí dedicado, para as persoas que fixeran comentarios no videopodcast estes, no Facebook. Entonces eu tomei nota, e para que non haxa nin trampa nin cartón, soltos por aí, tomei nota dos comentarios, levan os nomes desas persoas, e entonces unha man pouco inocente, que pode ser xa de plácido por proximidade, vai escoller e ese será o que recibo o libro que lle enviaremos. Así que abrimos aí, o máis lector que enseña, como se chama? Judiña de Lea. Judiña de Lea, 10 points. 10 points. E un gorrión, sí, Falcóns. Judiña de Lea. Pois faremos chegar a Xudiña de Lea. Tes para leer o resto do libro. Fantástico. Así que vai pasar un momento bastante longo, agradable. Un pouco a historia deste país, na Idade Media, con todas as, tamén, todo o que eran os líos daquela época. É o primeiro de unha saga de 3. É o primeiro de unha saga de 3. Bueno, é moi interesante, porque conocer tamén un pouco de onde vivimos, tamén a nivel histórico, e dunha época histórica, ademais, que marcou moito este país. En moitos casos para mal, pero en calquera caso aí está. Aí está. E está ben conocer o pasado. Sí. Entón, bueno, a Viña de Lea, parabéns, xa se che fará chegar, non te preocupes. Xa nos poñeremos en contacto contigo para ver como volvendo un pouco, xa que estamos aquí nesta Mesopotamia galega, rodeados por Tigris, por Éufrates, sabes? Sí. Mandeo. Sí. Este concello que ten, ademais de tanto, ademais un patrimonio histórico espectacular. Como ves, ti como visitante desta vida, coñecedor dela, pero visitando ao fin ao cabo? Como analizarías ti desde o punto de vista da mente dun cidadán arquitecto logo o estado desto? Depois vamos a outras cuestións. Bueno, tú me estás pedindo que me molle, e sí que me mollo. Bueno, eu Betanzos coñezo ben, porque durante 30 anos da miña vida, a miña familia tuvo unha casa que en principio era de segunda residencia, aí arriba en Mois, aquí ao lado, hasta que faleceu meu pai, e entonces, pois, aquelo se disolveron, se convertiron en outra cousa. Bueno, e entonces para nós Betanzos era o centro de referencia para tantas cousas, para todo. Entonces teño por Betanzos un respeto, un cariño, unha admiración. Bueno, tanto é así que miña nai escolleu ser enterrada no cementerio de Betanzos. Aí está, aí arriba. Cementerio maravilloso, por cierto. Sí, fantástico, con unhas maravillosas vistas, un xardín moi cuidado, pois aí está Cenamora.
Creo que debe ser o único nicho que non ten cruz en todo o cementerio. Bueno, listo, o sea que a miña relación con Betanzos é así de profunda. Ben, é un sitio maravilloso, un tanto maltratado, con unha gran cantidad de equipamentos, ¿no? Piscinas, todo tipo de polideportivos, os centros de, magníficos centros de saúde, grandes colexios, institutos, con moitos moi bons profesionales e boas profesionales traballando aí dentro. Sin embargo, dame a sensación de que Betanzos ainda ten moito máis futuro que presente, non? Creo que ten unha conectividade moi mellorable co seu entorno, particularmente coa área metropolitana de Coruña, co ferrocarril, co sistema de autostradas de Galicia. Eso podría convertir Betanzos nun barrio da área metropolitana de Coruña, nun barrio cualificado da área metropolitana de Coruña, non calquera cousa. Me parece que os seus recursos patrimoniales necesitan un cariño. Hai algúns impactos urbanísticos, tanto dentro do casco histórico como nos bordes do casco histórico, como no resto do municipio, bueno, que habrá que ir pensando en corregir. O río non está demasiado ben conectado ca cidade, vale. Sí que se utiliza, evidentemente, pois todos subimos en barca polo río, os caneiros, baixar, non me acordo se baixamos ou non, pero fora deso, a conexión do río coa cidade a mí me parece ainda moi mellorable, a conexión da cidade co ferrocarril tamén moi mellorable. Bueno, en todo caso, que me parece un sitio maravilloso para vivir, moi ben, dame a sensación, xa non coñece como coñecín, que a sociedade está moi ben conectada, que existen redes sólidas de convivencia, non? Pero, bueno, que é un sitio con as posibilidades. Antes falábamos do que se pode chegar a facer desde a administración local, non? O que fixo Paco García. Paco García, evidentemente, non o fixo solo. Fixo co seu equipo, cos seus técnicos e, sobre todo, co compromiso de toda a ciudadanía de Allariz que se conseguiu mobilizar. Non sei se a mobilizou Paco ou a ciudadanía mobilizou a Paco ou se encontraron na mitad do camiño, pero sí, eu creo que hai algo ainda pendiente de facer aquí. Iso facía fincapé nunha conferencia que deu aquí no Larguín do teu compañeiro este vídeo aquí en Betanzos, Xosé Manuel, sí, que decía que non se pode construir nin recuperar un casco histórico a espaldas da xente. Que a xente ten que participar activamente de todo eso, os distintos sectores. Sin desde mi ignorancia, yo creo que un casco vivido es como mejor se conserva, ¿no? Claro. Sí, no, si o casco se musealiza, perdeuse. Sí. E quero corregir algo. O sea, tú non eres profesional da arquitectura, pero detentas a arquitectura, igual que a saúde non depende dos médicos ou a educación ou a cultura, non depende da xente que escribe libros. Eu, como arquitecto, teño algunhas capacidades que tú non tens, pero a arquitectura non me pertence a mí, profesional. Nos pertence a todos. Entonces, feito ese moi amigable sí, axuste, evidentemente, os cascos necesitan vida. Hai unha condición que fai que o casco de Betanzos sexa ao tempo fermoso e difícil, que é a súa topografía. Pero isto está resolto, é dicir, hai un casco histórico de Toledo, o mesmo Ourense, o mesmo en Vigo, se diseñan estrategias e dispositivos para facilitar a mobilidade, é dicir, non toda a xente pode soportar unha mobilidade difícil, pero eso se resolve técnicamente. Polo demais, aprecio que o casco está en un momento
donde os problemas que ten son reversibles. Sí, sei que hai algunhas casas que se afunden soas, bueno, hai algunha moi céntrica aquí que está apuntalada, bueno, pues hai que echar de vida. Para min é esencial resolver temas de mobilidade vertical. Hoxe, as persoas maiores, e me incluyo, son o primeiro que, diría, casi me busco algo máis fácil donde vivir. Pero isto ten moitísimos. Esto que lín estes días na prensa, en algún lado, que patrimonio vai a derivar como a gran parte da responsabilidade aos concellos no tema da conservación do patrimonio, non? Como ves eso, realmente? Pois vexo fatal. O vexo fatal. O Consello da Cultura xa se manifestou a ese respecto e eu asumo na totalidade o informe do Consello da Cultura. É dicir, ollo, e non quere dicir isto que non sea que este en contra da autonomía municipal e da soberanía das microadministracións, por suposto, que estou a favor da soberanía dos pequenos grupos para exercitar a gobernanza máis democrática posible, máis participativa. Pero creo que hai certo tipo de decisións que deben ser tomadas desde un estrato superior, acompañando as consultas pertinentes coas microadministracións. Porque un palacio en Betanzos, un palco en Betanzos, unha muralla moi forte ou unha ponte en Allariz, falamos de Allariz, non son patrimonio de Allariz, de Monforte, ou de Betanzos, son patrimonio, ni siquiera son un patrimonio das xentes que hoxe estamos en Betanzos, en Monforte, en Celanova, son das xentes que ainda non naceron. Entonces, deixar as decisións sobre un grupo moi pequeno que non ten a visión do conxunto, me parece que obedece que é unha decisión equivocada e que obedece a unhas motivacións políticas obvias. Que non son motivacións políticas que non están pensando no ben común. Perdón. Pode resultar, non sei se fago a lectura correcta, hai intereses de tipo urbanístico especulativos en moitos casos. Sí, pero moitas veces moi mezquinos, quero dicir, moi mediocres, pois un favor que se lle debe a non sei quen. Non son intereses globales. Cando hai que intervir sobre un patrimonio que, como o patrimonio das vilas ou das aldeas de Galicia, hai que intervir con cirurxía, non con manzanilla. E disponibilizar recursos públicos suficientes para atender unha demanda que é moi grande. E, sobre todo, deberían ser conscientes que as persoas que gobernan este país que probablemente o modelo económico que territorial que están desenvolvendo pues non produce resultados apropiados, é dicir, dos 314 concellos de Galicia solo un ten máis nacementos que defuncións, hai 4.000 aldeas vacías, hai dúcias e dúcias de concellos que teñen densidades de población iguales ás de Siberia, é dicir, non sei que máis indicadores necesitan para realmente darse conta que les está fallando algo. E que macroproyectos como Altri, por volver atrás un momento, pois o que farían sería afondar esa discriminación, afondar na construcción de un territorio de sacrificio. Bueno, o que, seguindo outra vez o tema, por exemplo, xa que estábamos en Betanzos, a parte de estar en Betanzos, estamos nun lugar moi concreto. Sí. O edificio do CIE, que foi creado por González Villar, que é unha referencia importante na arquitectura de Betanzos, non? Porque hai numerosos edificios, numerosas asociacións que fixo aquí, e todas de alguma maneira están moi vinculadas á imaxe, non? Que
proxecta de tantos, independentemente da imaxe lóxica medieval, todo o tema de súa historia. Pero digamos que da parte moderna, por chamar de alguma maneira, de González Villar. E un dos edificios máis relevantes é este, que ademais temos aquí o responsable deste habitáculo, ¿no? que está cheo de arte. Volvo a recordar que a xente pode ir a visitalo. Hai aquí, na primeira planta onde estamos, hai obras maravillosas de artistas importantísimos de renombre mundial. Sí. E que, por tanto, é unha pena que moita xente, só comentábamos aquela vez, parece que ve aí xente traballando, ve aí mesas que non se cortara para entrar, ¿no? E isto é un edificio aberto a todo o mundo e para disfrute de estas obras. Me gustaría señalar lo que creo que dijimos. Es el único que se conserva exterior e interior. Porque hay otras obras de González Villar, la Casa del Pueblo, que solo conservan la fachada. Había un patio precioso hispano en la Casa Pita que también se perdió. Eso. Yo creo que en esto hemos tenido suerte en el sentido de que, bueno, hablamos de Jesús Núñez, que era uno de los herederos y actuó para conservarlo, pero también el propio edificio, que no fue construido para lo que es hoy, ha sido muy fácil adaptarlo, que yo creo que también es un poco complicado, tenemos aquí al arquitecto, de darles un nuevo uso a un edificio. Por ejemplo, yo que he estudiado historia del arte, pues claro, ahora las casas museos es bastante complicado hacer de una casa museo, porque ahora te implica que tiene que tener accesibilidad, que tiene que tener un ascensor, entonces muchas veces es complicado. Aquí tuvimos la suerte que Gonzalo Villar, sin él pretenderlo, porque cuando lo crea era un negocio, creó un taller ideal porque es un espacio muy diáfano donde puede trabajar mucha gente, tiene mucha luz natural, con lo cual está para los artistas perfecto. Entonces ha sido como una transición bastante fácil, que yo creo que no siempre es tan fácil dotar a un edificio antiguo de una nueva vida con un nuevo sistema, es decir, cambiar el uso para el que fue creado. Eso yo creo que en principio es complicado, y aquí ha sido como casi de forma natural. Si non se contan que antes tuvo outro uso, e pensas que isto Será eso para lo que es. Realmente, a parte da obra que ten isto, o propio edificio é unha obra, é unha gran obra. Sí. Entonces, bueno, yo creo que ha sido la suerte de todos, que Jesús Núñez fuera uno de los herederos y tuviera esa sensibilidad, porque se iba a vender, y el primer acto que hace, no como fundación, sino como Jesús, pero enseguida como fundación, es salvar el edificio y luego decir, bueno, pues ya que lo tenemos, vamos a dotarlo. Pero yo creo que han ayudado esos dos factores, que no siempre es fácil, es decir, que haya una sensibilidad. ¿Y ahora qué falta, Pedro, o edificio? A ver, pide, como si fuéramos Reis Magos. Pues yo creo que como a casi todo el mundo es como más dinero, porque más dinero, o sea, un edificio histórico y de un tamaño importante, lo que es complicado es el mantenimiento. Y el mantenimiento de la fundación, por sí sola, es complicado hacerlo, por eso siempre yo creo que necesita la ayuda institucional que tenemos, pero que habrá que ir aumentando. Y por otro lado es como ser más conocidos o más permeables a la gente no artística. Es verdad que nosotros, pues eso, hay gente de Chile, hay gente de Francia, hay gente de muchos sitios. Hoy han estado unos chicos de Ucrania, o sea, es como increíble. Pero bueno, yo creo que en el arte, como en las galerías, yo que vengo también de esa parte, pues lo que hemos dicho, si tú no has estudiado arte, te da como miedo entrar, hay como ese cierto respeto, que justamente en la fundación yo creo que eso se rompe, porque tú cuando vas a un museo o cuando tú vas a una galería, lo que estás viendo es de la obra hacia ti. Y sin embargo, cuando tú entras en la fundación, hay de la obra hacia ti, porque por supuesto la estás observando, pero también hay de la obra hacia atrás, es decir, ¿cómo esa obra llega ahí? Pues hay un artista que tiene que trabajar un material, que tiene que tener un tiempo, que tiene que tener una idea, que tiene que tener una concepción artística que le lleva a hacer eso. Entonces eso es lo que enseñamos. Si tú vienes, lo primero que pasas es por el taller y luego por la colección. Tú cuando entras aquí no huele a una galería, no, huele a taller. Entonces estás como en el origen, que eso es muy bonito, estás en el origen de algo. Entender un poco que no hace falta tener unos conocimientos porque nosotros se los damos, es decir, tener una sensibilidad artística, que yo creo que también se está perdiendo, porque en este sistema educativo, yo creo que la educación es fundamental para todo, fundamental para el arte. Si tú de pequeño no estudias, no te despierta una sensibilidad por la música,
por el arte, al final no vas a ir a conciertos, no vas a ir a teatros, no vas a ir. Entonces te vas reduciendo. Al final te vas haciendo más manipulable. Sí, sí, sí. Bueno, hai que felicitar a Fundación e a Pedro por o traballo que están facendo aquí. E eu, claro, quería decir que este é un espacio maravilloso e que levar o tema levando o tema da arquitectura para destacar a importancia, antes insistimos moito, a importancia política da arquitectura, política que non partidista da arquitectura, pero claro, evidentemente o espacio é un instrumento para emocionarnos, para construirnos. Nos pensamos, os arquitectos, que construímos espacios, pero en verdade son os espacios os que nos construyen a nós. Isto está maravilloso, pero podríamos preguntarnos, isto en outro espacio diferente a este funcionaría así de ben? Non, ten a luz no seu sitio, ten o eco apropiado, ten o olor, ten a escaleira ali ao fondo. Este espacio nos construye. Perdona que te pregunta, eso muchas veces le decía, porque te decía Jesús, decía, esto si hubiera estado en Madrid ya sería, y decía Jesús, no, si hubiera estado en Madrid yo no hubiera podido comprar el edificio y aquí habría otra cosa. No. Es decir, que tú estás en el territorio y es lo que tienes, pues lo tienes que aprovechar. Pero el edificio en Coruña seguramente sería Zara o otra cosa. Sí. Sin embargo, aquí están, digamos, no centro neurálxico, do caso de Betanzos, do Castro de Unda, e rodeado de unha iglesia maravillosa que hai aí, dun pazo, dun espazo céntrico en frente, digamos, que a casa do Concello, e hai un centro de arte. Aí, digamos que interactuando con negocios, con bares, con... ojalá todo caso histórico. Notas de vida a la calle. Claro, e ese complemento, do que é a vida diaria coa arte, tamén, esa interacción, e da maneira máis natural, cunha cafetería abaixo, con non sei que, con todo eso. E logo... Bueno, sin cobrar entrada, ¿no? Sin cobrar entrada. Claro, es decir, que vas aos museos nacionales e te cobran por entrar. E dices, a ver, si queremos democratizar o coñecemento, democratiza o coñecemento. No, bueno, eso yo cuando estaba estudiando, justo cuando estaba en la universidad, pasó esto, se pasó a cobrar. Y esto fue un poco las cosas buenas y malas que tiene la Comunidad Económica Europea, porque ¿qué ocurría? Que los museos eran gratis, recordarlo. Entonces, cuando entramos a la Comunidad Europea, siguieron siendo gratis, se cobraba a los de fuera. Y entonces la Comunidad Económica Europea dijo, no, o todos iguales, o no cobras a nadie, o cobras a todos. Entonces, claro, entre esa financiación hubo que elegir, porque claro, dijeron, no podéis no cobrar a los nacionales y cobrar a los... Entonces, bueno, ahí fue donde se empezó a cobrar. Pero es verdad que se cobra de una manera que ya es como en algunos sitios que se cobran muchísimo para ser un museo nacional, es decir, destinen más dinero de los impuestos que pagamos todos para que sea más accesible para todo el mundo. Cuando hablamos, por ejemplo, de edificios, al final estamos hablando de cosas tangibles, son iglesias, por ejemplo, iglesias con un interés patrimonial importante e histórico, é que a xente quere entrar e a maior parte do tempo están pechadas. Para mí resultou un antes e un despois dunha decisión financiera por parte do Obispado de Santiago, que é cobrar por acceder ao Pórtico da Gloria. Coño, estades facendo negocio con unha cousa que construiu alguén hai 800 anos. Hostia, isto é moi normal, non é? Un museo al lado. Claro, é dicir, isto nos pertence á humanidade, xa non a Galicia, nin a Iglesia Católica, é un asunto da humanidade. Señores, reciban ustedes capital, recursos de outras fontes. Non se pode negar o acceso a un patrimonio histórico desta categoría, ou a unha iglesia rural modestísima que recibiu financiamento público para retellar, para amañar non sei que, e que logo non